aparte despois se cocina para poder, como nunha romería, como nunha festa. E aquí son distintos utensilios relacionados vemos abaixo un machado votivo, un machado para utilizar nos sacrificios de animais. Aí vemos ese tridente para coller carne. É moi importante despois o proceso todo que tiña esa carne, que había nuns caldeiros determinados, nunhas xítulas, entón se debía de cocer ou facer alguna cosa onde unha serie de personaxes comían desa carne xa cocinada ou preparada de alguna maneira, en cuanto que sea como unha comunión co Deus ou co que querían eles celebrar nese momento. O que se acabamos un caldeiro, quer dicir, todo en rituais e todo, utilizados moitísimos materiais que agora só conservamos anaquiños deles, non? E un pouco así por encima, un pouco a como eran as festas, como o calendario, non? Ahora vamos, precisamente, o día 1, empezamos o ano novo, empezamos o ano oscuro, a parte oscura do ano. E logo, en Beltane, que se empeza a parte, eso explica, sabe moi ben, aquí Miguel controla moito eso. Conservamos moitas festas desa época. De feito, a festa dos mortos e de todo isto, ven un pouco desa época. E isto xa para rematar, bueno, como sempre se remata, pois sería unha comida desa época. Comer, que nos informan os xeógrafos, os historiadores romanos e gregos, que aquí, cando había unha comida importante, comías en rol. De feito, aparecen unha serie de casas que teñen un banco corrido todo alrededor. Entón, servíanse a comida, digamos, por importancia. Os máis importantes, os invitados máis importantes, comían primeiro, sábase primeiro, logo ibanse repartindo entre eles o que iba quedando. E xa nada máis. Espero que non sea moito rollo e que polo menos teñas unha visión un pouco diferente dos nosos ancestros. Graciñas. Bueno, pois moitas grazas, Paco, e agora seguramente hai algunha pregunta por aí. Ali hai unha pregunta. De quanta xente estaríamos falando máis ou menos? De habitantes? Vamos a ver, según os cálculos non, sabémoslo por a época romana. Quer dicir, aquilo que lle importou aos romanos, máis que conquistar isto, de feito, eles conservaron toda a administración, toda que había aquí, por así decirlo, seguiu funcionando igual, e a división territorial o mesmo. Eran os impostos e ouro. Entón, para fazer os impostos é un censo. Entón, vece que Plinio, en total, no que aquí habrá carense, o sea, donde nos pertencemos, así, por así decirlo, debe haber cerca de unhas 300.000 personas que pagan impostos. É dicir, que nenos non se contaba ou tal. E, en total, eu creo que en toda Galicia debe haber unhas cerca de unhas 900.000, Estamos que é unha zona moi poblada. Quer dicir, que aquí, fixadevos, en cada aldea case é un castro. Aunque non son todos moitas veces coetáneos. Pero é dicir, que aquí a densidade de población é moi grande. Que aí, fixades que aquí os asentamentos, pero de sempre. Porque isto que pasa? Que foi un sitio onde aquí foi chegando xente. Que de aportacións. E logo que un sitio que se debe vivir moi ben, ou unha serie de condicións, a terra tamén, unha terra rica, en donde digamos que é fácil vivir, é que aquí sempre estou, aquí, fixades que aquí despois de chegaron os romanos, despois chegaron os suevos, foron chegando xente, pero quer dicir que nesa época, en concreto, según os datos que temos deles, o censo que fixeron para que a xente pagara impostos, cando falan un pouco da Galicia, en total, digo, deben sumar uns 800.000 personas ou máis que pagan impostos. O sea, que estaban no censo para cotizar impostos. Ahora, imagínate a cantidad de xente, de castros que non se entraron ni que existían os romanos, hasta séculos despois, e xente que non andaba por aí, que non pagaba, que non estaba sentada nun sitio onde se podera controlar nun censo para que pagaran impostos. Pero digo que aquí, digo, simplemente ao redor, estades nun pouco calquera, ao redor a cantidad de castros que hai.
aparte de castros, había aldeas granxas, de feito están empezando ahora a aparecer outro tipo de asentamentos, porque aquí só se buscaban castros, non, pero hai outro tipo de asentamentos que hai xente pode ter unha granxa fortificada, que é empalizada todo alrededor, porque vivían en granxas, non nunha vila ou nunha cidade. E logo había cidades como Briteiro, San Cibrán de Las e tal, que xa tiñan unha entidade de 15.000 persoas. Claro, que xa non era un sitio, quer decir, que aquí estamos falando dunha población bastante elevada. E non ao contrario o que pasa con Castela, que ali estaba todo moito máis concentrado en certos ópidos, pero isto non había nada, pero aquí está todo salpicado entre castros, ópidos. Además había unha cidade principal, logo había unha serie de castros, como ahora, que é unha capital dunha comarca, e había outros, as serie de povos, supeditadas un pouco a esa capital, non? Pero digo, contar, se cuadran en total, se cuadran cerca do 1.000.000 de habitantes nesa época, por os datos te digo, dos romanos e cando empezaron a vir aquí, que despois ademais os catastros hasta o único que contaban era o xefe da familia, Veciños. claro. Ourense igual, pois contaban 200 veciños nun barrio e despois resulta pois, que había pois, de 1.200 para arriba, porque o que contaba era o xefe da casa. Gostaríamos saber as diferencias básicas de outros poblados, por exemplo, no norte de España, que ten así un clima parecido e todo eso. Eu pareceme ver que os pasos son da mesma época, pezas de joyería de outro tipo, de outros museos, similares. O sea, básicamente, en que se diferenciaban? Que como son sordo, pero te digo... No, diferencia entre diversos tipos de xollería con outras zonas do norte de España. Eso tamén A diferencia, tampouco hai que decir... Sí, que decir, de feito, o que a zona cántabra, por exemplo, aparece moito menos xollería que aquí. Aparece así no mundo íbero, pero que decir que aquí isto, nesa época, era como el dorado. Quer dicir, que aquí, se en outros sitios o ouro está bañados en ouro, hai unha serie de misturas, ou hai máis plata, material en plata, quer dicir, a ourivesaria que hai aquí, de feito, os ouribes aquí, aparecen obras dos ouribes de aquí en Alemania, en Germania. Quer dicir, que aquí, de feito, os fíos de ouro galaico eran moi apreciados para bordar roupas, digamos, por todo o Oriente Mediterráneo. Quer dicir, que os romanos que lle interesou, cando se enteraron de que aquí, desde un principio, Roma non tiña unha intención de conquistar máis territorio, sobre todo aquí isto non sabía había moito medo de vir aquí, había moitas lendas, moitas historias. Entón, o que lle chamou a atención, claro, a cantidad de ouro que había, de feito aquí regaron toneladas e toneladas de ouro. Pois aquí isto era, hoxe están volvendo outra vez a mirar a ver se é rentable outra vez explotar ouro. Pero quero dicir que, tú fíxate, por exemplo, que o que aparece ahora de ouro, que vemos nos museos, por exemplo, son restos. Quero dicir que tú, o primeiro que colles cando vas a un sitio, cando te vas, é as cosas de valor, porque o ouro é algo que é reciclable e non perde valor. Entón, mira a cantidad de cousas que son torques, cantos torques hai, e son todos de ouro macizo, a maioría. Ou xa universaria, o sea, o que falamos antes, as técnicas que tiñan aquí, pois por alguma circunstancia, bueno, xa hai unha tradición desde o bronce, quer dizer, que xa hai unha tradición, quizás se parezca máis a xollería galega, por exemplo, a irlandesa ou a britana, que se pode parecer, por exemplo, a cántabra. Quer dizer, que hai un comercio por todo o Atlántico tremendo e continuo. De feito, había un mapa que vino publicado en internet non fai moito, que te puña que en 1850 ir a Madrid te levaba, non sei, pero se cuadra 7 ou 8 días en un carro ou máis, e ir a Irlanda levaxe 3 días en barco, ou a Bretaña. Entonces, en 1850, e tú imagínate no ano 2000 ou 1000 ou 800 antes de Jesucristo, o que ir por a península, atravesando a península. En cambio, por mar, tú con unha boa embarcación, que aparte esta xente nas zonas da costa eran bons mariñeiros, controlaban moi ben as corrientes da época de ano onde se podía viaxar mellor. Entón, o que é dicir que en 3 días te puñas en Irlanda, o cual é máis factible que tú teñas máis relación
con esas terras que podes ter con unha terra, por exemplo, pues, de ir hasta o centro da península, ou xa non che digo nada, hasta o sur, hasta Bética ou por aí. Entonces, por eso, quer decir que aquí, de feito, hai que ver que todos os museos non haxa pezas de oro, non sei nos museos cántabros como... Pero creo que hai pouco aparece, quer decir que o gusto aparte por a universaria, o sea, por as ollas, é algo moi de aquí. Quer dizer, un hoxe, quer dizer, aquí o galego sempre lle gustou lucir xollas, sempre lle gustou o barroquismo e todo. Prefiro que nesta época, é o que digo, que aparecen moitas cousas con moita calidade en ouro, e aparecen cousas que se perderon ou así, e aparece gran cantidad, imagínate, a cantidad de xollas que tiña que haber e de pezas de ouro circulando por aí. Ou, de feito, nós pagamos a campaña política de Xulio César. El veu por aquí a coller ouro para pagar a campaña política, vamos, nos debe que chegara emperador. É para facerse un nome. Claro. Pero que además se lo dice, quer decir, que el hubo aquí, quer decir, o primeiro contacto cos romanos foi eso, na batalla do Douro, foi desas, quer decir, que foi unha batalla tan cruenta que o propio 10º Xunio Bruto, que foi o que dirixía a batalla, foi un tío que quiso coller o sobrenome de Galaico, a familia de unha das familias máis potentes de Roma, máis importantes, que chamaran o Galaico. E de feito fixo un templo e un monumento dedicado aos galaicos, que está con caetras, que conservase trozos dos escudos. E tamén é importante que en Turquía, non sei, non apareceu fai moito, os restos de un templo dedicado por Augusto as victorias todas que tuvo, e do mundo do occidente, todas as conquistas que tuvo el de occidente, a única que perdemos a estatua, pero conservamos, que está escrito en grego, o pedestal que pon ao povo galaico. Dedicou unha estatua de todo o occidente aos galaicos, por algo chamou a atención. Nos aquí, de feito romanos, fixadevos que a división, como quedou o mundo da Gallaecia, seguiu continuando, quer dizer, o resto da tarraconense, tal, por aquí seguiu conservando prácticamente o nome, conservamos hasta as parroquias, prácticamente ahora debe ser un pouco o territorio que tiñan antes os clanes. Quer dizer, que mantuveron, non sabemos por qué, a idiosincrasia toda, e aquí a romanización, foi un proceso que se levou a cabo no sentido de que, por a globalización, foi a primeira globalización que houve, foi o mundo romano, pero en sí aquí seguirse vivindo, non despois había unhos focos de control, que foron en Brácara, en Lucus e en Astorga, onde fixeron uns campamentos para controlar a población, pero que non seguimos vivindo na nosa hora, pero durante moitos anos, máis dun século. Que pasa? Que despois, claro, ves a un señor, un funcionario, que aquí tampouco viñeron romanos, que dicir, aquí a xente que viña personal era todo personal íbero, celtíbero, romanizado, que viña a traballar aquí. E aquí o único que entraba era as minas de ouro que pagaron os impostos. Pero refírome que, claro, tú ves nunha casa, mira, que está facendo unha casa cuadrada, e por mí estálle metendo non siqueta, claro, ves certas comodidades que logo tú intentas copiar, como todo. O idioma, quer dizer que como se o inglés, todo o mundo tende a aprender inglés porque o inglés vas a todos lados, o latín daquela época pasaba o mesmo. Entón, pouco a pouco, quer dizer que non foi chegou Roma, todos latinizados, non, eso foi un proceso que incluso depois chegaron os novos, había xente que non se enteraron case de que estaban aquí os romanos, por aí perdidos en castros, perdidos por aí nas montañas. Pero quer dizer que o primeiro enfrentamento ese que hubo entre galaicos e romanos foi curioso porque, claro, según os romanos, cando contan sempre que é visto desde o punto do vencedor, que morreron máis de 90.000 galaicos nesa batalla. Isto ocurriu no Douro, na beiras do río Douro, porque quer dizer que ese primer enfrentamento foi un intento de incursión dos romanos en Galicia, que chegaron hasta o río Limia, e a famosa esa lenda que chegou ali 10º Junio Bruto, que, bueno, como era o río do Olvido, que fora unha lenda que se inventaran aquí un pouco para meter medo, que non se atreve, que se cruzabas ese río perdías a memoria. Entón, el, como o exército, pois non quería cruzar o río, pois el colleu o estandarte, tacata foi ao outro lado, foi chamando un por un dos seus, dos seus homes para que foran cruzando, dicindo que non. Entón, casi chegou ao Tomiño, pero tuvo que baixar. El puxa a disculpa, pois a veces un pouco que a xente conta, sí, bueno,
Na, cortamos xa, me están dicindo. É que é un tema que decir, que é un tema que dá para moito... É moito eso que falamos. Dá para unha segunda volta, seguro. Ou terceira. Pero non podemos abusar xa tanto Sí. nin de vos nin do personal da biblioteca. Pois eso, moitísimas grazas a Paco e a Xavier. E hasta ahora. No, gracias a vos por